señor Cabanillas. Despois de recibir a súa notificación na que se ofrece a posibilidade da miña participación na súa obra, quero expresar a intención de colaborar na mesma. E para eso, espero que teña en conta a miña valía e profesionalidade. O meu propio nome, Morgana, ven expresado no meu enseñamento co mar. Convivín con sereas, e visto como a elas. E viven a Balón, illa que se retirou o rei Artur. Goberno este territorio coas miñas 8 irmáns. O rei Artur, que ten moita estima por min, velaba polo seu sono. Visto o cariño que me tiña, fíxome casar co rei Urienes. E, a que non me gustaba moito a súa proposta, pois aceptei. Tiven varios nomes, pero gustaballe chamarme Morgana Lefai. Víase que era a irmá que mellor lle caía. Sei voar gracias a Merlín. Elaboro pócemas que non se curaron ao rei Artur, senón que tamén pode curar o resto dos humanos. Nesta obra daría moito xogo non só a miña vistosidade mariña ou os meus voos, senón que tamén tamén o meu culebrón co rei Artur. Espero que me collan. Elaborarei unha pócema para participar na súa obra. Moitas gracias e un saúdo.